segundiño. É que necesito que me des a hora. La hora? Sí. Serán las 11:25. No, pero non me entendeches. Necesito que me des de verdad, porque disco domingo cambian a hora e non sei se me van quitar unha ou me van dar unha máis. Che van a quitar. Por iso quero que me des. Ti podes me dar unha hora das túas. Ahora? Hoy serían as 12:25. Non entendo. Buenos días. Ai, pilleite no momento de descanso. Temos unha hora máis ou unha hora menos? Unha hora menos. Ai, entón estamos en Canarias. Ah, sí? Son as 11:10. Tes un reloj moi bonito. A las 12 menos cuarto. Non sei se é que dumes unha hora máis ou... Unha hora máis dormimos. Ai, dormimos unha hora máis. Creo que sí. 11:25. Pero entón, dannos unha hora ou quítannos unha hora? Como é o conto? Parece que nos dan unha hora. 11:25, e o domingo a esta hora que hora será? 10:25. Ai, eu que sei, eu non me paro a eso, filla. A min gustaríame que deixaran a hora dunha vez. Por min quedaría este horario todo o ano. Se a vos afecta o cambio de hora, así no ánimo e no corpo. No, pero me parece unha charrada. Ala, quedou dito. Sí. Que? Como levas ti o cambio de hora? Eu malamente, Ai, si, é logo un que che afecta. Fatal. Que notas? Ando un pouco deprimidos e tal. Tienen depresiones, eu que sei. A mí non, eu non, porque eu xa estou volta media. O seu ánimo cambia porque se faja de noite antes? No, Tampouco. no, porque non tengo ánimo ninguno. Estamos máis deprimidos porque, claro, temos menos horas de luz. Tamén tenemos máis horas de noche para echar un cabeniveto. Te jode. Oh, no. Es mentira. Hay que mandar furias. Ah, nada, yo no hice nada. Me preguntan, yo contesto. Pero no es cierto. Señal de que tú ya lo tenías pensado de hacer. Que se me faga de noite ás 7 da tarde a min é que me acaba ca saúde, É que estou triste, apagada, sen ánimo. Carai. Ah, sí, el domingo cambian la hora, pero para mí no. A súa vida sigue igual, sigue igual. Sí, exactamente igual. O jubilar non nos afecta. Por que non? Levantamos cando queremos, acostamos cando queremos. Ai, non vou pensar niso porque xa me deprimo ahora, Ai, muller, pero tranquila, espera por mí. Entón dormimos máis o domingo. E chivas máis. ¿Cómo ha atendido? Ahora sí. Están grabando. Mira.